Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de luns, día 19 do mes de xaneiro de 2026. Un día marcado pola traxedia dese tren de alta velocidade, eses dous trens de alta velocidade que na tarde e noite de onte colidiron e tiveron pois un tráxico accidente. Hoxe tiña lugar un minuto de silencio ás 12 do mediodía diante da Casa do Concello, convocado pola Diputación Provincial para mostrar a solidaridade con especialmente, evidentemente, as víctimas e os seus familiares. Lembren un accidente que ata agora, ata este momento, pois ten uns 39 víctimas mortais que esperemos que non suban, aínda que probablemente si o pode facer. Nos, por desgracia, xa temos experiencia nestes tráxicos sucesos. Lembren, aquí, preto en Santiago, tivemos o accidente de tren de Angrois. Santiago foi no 2013 e aí as vítimas foron máis de 80. Esperemos que non haxa máis e que, en este caso, tamén dende a Radio e Televisión de Cerceda nos solidarizamos coas víctimas. Pois ese é o que marca o informativo de hoxe. No seu comenzo, no que falaremos tamén de un paso importante na mellora da rede de auga no Xalo, tan problemática ata de agora. Falaremos tamén de que o Concello adxudicará próximamente a renovación do céspede artificial do campo de fútbol do Roxo. Falaremos dun programa de promoción da saúde que xa está executando, de que este venres que ven hai un contacontos. Falaremos da ITV de Turismos que se está pasando en Cerceda hoxe, mañán e pasado. Tamén se pode renovar o DNI aquí en Cerceda neste mes. Falaremos do programa Bos Días Cole e de doazón de sangue, porque se pode doar sangue tamén en Cerceda a finais de mes. Tamén falaremos da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo, e nos deportes sabemos os resultados deportivos da fin de semana dos nosos equipos que imos a repasar. Por último, tempo para mañán entra unha nova fronte donde tenemos de novo precipitacións. E comenzamos a crónica da xornada falándolles dese paso importante para a mellora na rede de suministro de agua do Xalo, donde representantes de Cerceda, do Concello e a empresa Coventina Renovables, que se encarga de facer, a empresa que vai a facer no lago das Encrobas, esa central reversible de agua, pois se reuniron a semana pasada para avanzar na mellora na rede de abastecemento de agua na urbanización do Xalo. A empresa aportou, en este caso, nun plazo de 6 meses, un anteproxecto de actuación. Se trata de unha obra que ascenderá a máis de 200.000 euros, unha cantidade que será íntegramente sufragada pola empresa Coventina Renovables no caso de que o proxecto da central hidroeléctrica de bombeo reversible sala adiante. O caudal da agua sería de 12,5 litros por segundo a 45 metros cúbicos por hora, con 8 horas de bombeo ao día, segundo se indica dende o proxecto. O Concello tamén informa de que o volumen máximo anual será de 43.200 metros cúbicos, cunhas aguas que se derivarán da balsa superior da central hidroeléctrica procedentes, a súa vez, do lago das Encrobas. A solución adotada ten en conta tamén, ademais, o posible incremento da poboación futura en este caso, no Xalo, en toda a urbanización do Xalo. O seguinte trámite será solicitar a concesión de aguas. Segundo o regulamento do dominio público hidráulico, a intervención se marca nun convenio entre a empresa e o Concello, que tamén fai fincapé nos compromisos en favor da formación, do emprego local e a solución e autoconsumo para o consistorio. Segundo a empresa, esta é unha das primeiras iniciativas previstas para desenvolver na zona, reafirmando o seu compromiso coa mellora do entorno e ca xeración dun impacto positivo na comunidade. Máis temas. Tamén o Concello de Cerceda vai adxudicar nos próximos días a renovación do céspede artificial do campo de fútbol do Roxo, cunha inversión de máis de 300.000 euros. Vai a ser unha superficie de última xeración e diseñado especificamente para a práctica do fútbol, fabricado mediante o sistema Tufing de melloras distribuídas nas fibras, maior densidade visual
e tamén máis naturalidade e confort no acabado do campo. O obxectivo dos traballos é que estén finalizados xa durante o antes posible para poder comenzar a próxima temporada 2026-2027 con un céspede artificial. Ademais da calidade do uso, tamén se vai a mellorar notablemente a sostenibilidade da infraestructura deportiva con esta actuación. O terreo de xogo ten unhas dimensións de 105 metros de longo por 69 metros de ancho, alcanzando unha superficie total de 7.300 metros cadrados, unhas instalacións moi utilizadas por moitos equipos do concello e que, en este caso, pois se suma xa a outras melloras como é a do campo de fútbol do Oiteiro no San Martiño e tamén o campo de fútbol do Rodís. Máis temas, agora falámoslles dese programa de promoción da saúde que o Concello de Cerceda xunto coa Dirección Xeral da Saúde Pública da Xunta de Galicia xa está organizando. A primeira delas abrangue actividade física, a segunda alimentación saudable e a terceira benestar emocional. A primeira delas xa se está celebrando no Viveiro de Empresas de Cerceda, son todos os xoves pola mañá. O programa de alimentación saudable con sesións teórico-prácticas comenzaba o pasado xoves e continuará os seguintes xoves de este mes ás 11 da mañá no Viveiro de Empresas de Cerceda. Tamén haberá obradoiros prácticos para cociña, para talleres de cociña. Tamén dentro de benestar emocional haberá charlas informativas e sesións prácticas para compartir e aprender a sentirse mellor, e tamén haberá actividade física, sesións informativas sobre conceptos básicos da actividade física con rutas e paseos na contorna do Concello. Tamén serían os xoves, todos eles dende este xoves pasado ata o vindeiro mes de maio. Si queren inscribirse, é gratuito, poden facelo no teléfono 881 98 15 53 ou a través do Departamento de Servicios Sociais do Concello de Cerceda. Este venres que ven hai contacontos. Este próximo venres, día 23, haberá un contaconto na Biblioteca Municipal de Cerceda ás 5:30 para os máis pequenos da casa, entre 0 e 5 anos. O contaconto se chama A Viaxe de Nano. A Viaxe de Nano, contacontos para este venres que ven, día 23, entrada gratuita na Biblioteca Municipal de Cerceda ás 5:30 da tarde. E a ITV de Turismo se está levando a cabo hoxe, mañán e pasado mañán nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo. Queda, polo tanto, mañán e pasado mañán, por se alguén quere aínda pois pasar a ITV do seu turismo, que sepa que pode pedir cita previa se hai praza aínda no 981 92 80 80 e están pola mañán e pola tarde. En canto ao DNI, está aberto o plazo para poder renovar o DNI, para poder solicitar praza para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Vai a ser o luns 9 do vindeiro mes de febreiro, cando os axentes da Policía Nacional veñan a Cerceda ca unidade móvil para facer o trámite de renovar o DNI ou do pasaporte. Hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. A próxima visita para a renovación vai a ser o 14 de abril. Cambiando de tema, falamos da recollida de lixo voluminoso, porque o Concello de Cerceda presta un servicio de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa. O seguinte que toca é o venres, último venres de mes. Venres 30 deste mes corresponde esta recollida. Para poder facer uso deste servicio, teñen que chamar imprescindiblemente o teléfono da empresa concesionaria 981 69 30 72 ou o móvil 616 167 131 para indicarlle o lugar e a cantidade de lixo que van a depositar. Ten que estar depositado antes das 7 da mañán do día anterior. En canto aos deportes, repasamos os resultados da fin de semana dos nosos equipos, comenzando polo sénior, que conseguiron vencer todos os equipos séniors do Concello de Cerceda. Magnífica xornada. Na primeira categoría, Galicia, o Queixas desplazábase fora da casa despois para intentar conseguir
3 puntos que o alonxen dos postos baixos da clasificación, ou alo menos hai moita igualdade e ir sumando puntos para estar tranquilos. Pois así foi, con un resultado claro, Bastavales 0, Queixas 5. Magnífico partido realizado polo equipo de Pablo, que xa viña facendo bons encontros, aínda que non tiña fortuna. En este caso xa vencía por 0-2 o descanso e na segunda mitade sentenciaba o partido. Os tantos conseguidos, 2 por Naya, un por Kevin, outro por Mateo e outro por Cristian. O encontro disputouse onte en Brión e 3 puntos para un Queixas que, insistimos, sale ou ascende na clasificación e, sobre todo, suma puntos para distanciarse dos postos de abaixo, dos postos de descenso. Na terceira categoría Galicia, 3 victorias para os 3 equipos que temos nesta categoría. O Atlético Cercedense, loitando polo ascenso, venceu en Bizoño contra o Bizoño B. Bizoño B 1, Atlético Cercedense 3. Xa no descanso vencía o Atlético Cercedense, que tivo que remontar, e na segunda metade sentenciou os tantos de Barreira, de Marcos e de Chousa. O Rodís volveu a vencer despois de unha serie de malos resultados e o fixo na casa contra o Vila de Ordes. Rodís 2, Vila de Ordes 0. Descanso, chegábase con empate a 0 tantos e a vitoria chegou nos últimos minutos con 2 tantos que lle deron os 3 puntos ao Rodís. Goles conseguidos por Javier e por Cristian. E pola súa parte, o San Martiño tamén vencía pola mínima, pero 3 puntos para o equipo da Silva. San Martiño 1, Ponte Carreira 0. Xa nos primeiros minutos conseguía o San Martiño o primeiro tanto que mantivo ata o final, conseguido por Martín do Campo. E no fútbol femenino, tamén o equipo sénior cercedense conseguía outra nova victoria, a aplastante victoria do líder, Atlético Cercedense 10-2 foi o resultado, non tiveron compasión co seu rival. Os tantos acadados por Laura 3, Sara 3, María, Sheila, Leticia e outro en propia porta sumaron 3 puntos máis para o fútbol femenino, para o Atlético Cercedense, que ademais de estar de líder, empatado con outro equipo, si o que está facendo é conseguindo xa unha clara distancia en canto no golaverás xeral, por se ao final os empates poden decidir. Clara distancia xa no golaverás xeral con estas goleadas. E xa no fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles empataban na casa in extremis, tiñan os 3 puntos e ao final perderon 2. Sporting Cercedense 3, Sporting Coruñés 3. O descanso xa vencían por 2 tantos a 0. Chegaban o tempo de desconto con victoria por 3-2 e no desconto un penalti en contra empataba o partido. Os tantos conseguidos por Cristian, por Diego e por Diego Rodríguez e por Jorge foron os 3 do equipo do Atlético Cercedense xuvenil. Pola súa parte, os cadetes volveron a vencer, líder da categoría, Santirso de 0, Atlético Cercedense cadete 4, cos tantos de Teo, de Hugo, de Alex e de Antón, que os siguen mantendo na cabeza da clasificación. En cantos infantís, vencían na Laracha, Xuventude de Laracha 2, Atlético Cercedense Infantil 7, con goles de Luís, 4 tantos para Luís, Sergio, Daniel e Asier. Os alevíns, o equipo A, gañaban na casa, Atlético Cercedense Alevín A 3, Ordes 1, o B perdía na casa, Atlético Cercedense B 1, Santirso C 3. Os benxamíns empataban o equipo A na casa, Atlético Cercedense Benxamín 1, Sporting Cambre B 1 e o equipo B, Atlético Cercedense B 1, o Betanzos B 5, caían derrotados. Pola súa parte, o Prebenxamín gañaba na casa, Atlético Cercedense Prebenxamín 2, Almeiras 0 era o resultado. E no fútbol de veteranos, o San Martiño, o líder, vencía claramente na casa por 3 tantos a 0 Relámpago, San Martiño 3, Relámpago 0, con 2 tantos de Marco e outro de Félix. O Cerceda de veteranos perdía na Coruña, en Eirís, contra o Atlético Castros 2, Cerceda 1, o tanto acadado por Suso. En a segunda B de veteranos, victoria para o Rodís, Poulo 1, Rodís 3, cos tantos de Daniel, de Mareque e de Raúl.
Xa rematamos co tempo, mañá martes quedaremos ca influencia das baixas presións, polo que teremos de novo mañán ceus cubertos con chuvias. Serán máis intensas e persistentes ao oeste e no sur da comunidade. É dicir que as temperaturas máximas terán un ascenso e o vento soprará moderado de compoñente sur con intervalos de fortes no litoral. Pois co tempo rematamos este informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.